O Cine Clube continúa neste mes de febreiro ca programación habitual dos venres. Neste caso, un mes centrado sobre todo no cine asiático. Comezarán cunha das últimas películas do director surcoreano Hong Sang-soo. Delante de ti conta a historia dunha veterana actriz que regresa a Corea do Sur, onde establece relación cun cineasta máis novo ca ela, que quere que participen o seu proxecto. A medida que a relación transcorre, coñeceremos máis sobre esta cidade. Nada, comenzamos aquí este mes de febreiro no Cine Club Carballiño, que vai estar plagado de cine asiático, fundamentalmente, non? Tres das catro películas que imos a proxectar neste mes, pois, son de Asia, non? Son dúas coreanas e unha película hongkonesa. Imos empezar por unha película coreana, unha das últimas películas, porque acaba de estrenar dúas prácticamente simultaneamente no noso país, dun director tremendamente, digamos, prolífico, esa veterano, un director coreano que se chama Hong Sang-soo. Os nomes son a veces un pouco complicados e a veces non nos sonan moitos, pero, dende logo, xa é un home consagrado a nivel internacional e, digamos, unha das dos cineastas máis coñecidos e máis populares no seu país, non? O seu cine é un cine, digamos, diferente, un cine pausado, tranquilo, de pequenos detalles, un cine moi minucioso e un cine moi preciosista, non? A película que nos imos a votar, Delante de ti, digamos, un drama onde hai unha situación que se establece entre unha actriz xa madura que retorna ao seu país, a Corea do Sur, digamos, a petición de un cineasta máis novo para que colabore nun proxecto con ela, non? Ela non quere, bueno, vais establecendo unha relación entre os dous que vai transcurrindo polas rúas de Seúl e que, digamos, nos vai amosando un pouco ese Seúl menos coñecido e, ao mesmo tempo, tamén todos os personaxes que poboan esas rúas, eses bares, non? Os pases serán, como sempre, no Auditorio Manuel María do Carballiño. Os dous, o das 8 da tarde e o das 10:30 da noite, en versión original subtitulada. Temos que facer unha rectificación con respecto á publicidade inicial, dado que contábamos ter as dúas versións, a versión dobrado castelán e a versión subtitulada en castelán e en versión original, imos ter só a versión original subtitulada, non? O sea que hai que ter as gafas para ler, non? Pero, bueno, léese moi facilmente.